A ver, aquí estou. Home, menudas horas. Teñote que ver a cara todos os días, de día, e agora fasme quedar tamén de noite. Mira, non pasa nada, Braulio. Hoxe teño un reto moi importante para ti. A ver, dispara. É sinxelo. Tes que estar moi pendente de toda a realidade que nos rodea. Xa estou sempre pendente, eu son artista. Tes que tratar de percibila por todos os teus sentidos. Escoita. Algo en concreto. Pero... Quero que explores o universo cos teus sentidos, excepto a vista. Pero que faz? Que faz? Tranquilo, Braulio, tranquilo, son o teu titor. Pero isto que é? Ven comigo. A ver, Alexandra, a mí non me van estas cousas, pareceme xogos de nenos. Tranquilo. Seguro, vou pisar unha bosta. Veña, agora aprende a ir ti só. Quen anda aí, que me poño moi todo, que veño do cárcere, que estou fatal, que anda aí, que pasa? Alexandre! Tranquilo, Deus. que non pasa nada. Vaya susto me deche. Todos estes berros e total caminaches 2 metros. Veña, a ver, como foi? Teño que recoñecelo, foi toda unha viaxe. Breve, pero intensa. Moi ben, moi ben. Pois veña, ala, que mañá temos que ir ao museo outra vez. Pero que sexa a última vez que me das un susto destas dimensións. Xa verás como me paga a pena. Mañá coñecerás a unha persoa moi importante. Mais vale. Dende logo que sí. Pero hoxe tes que descansar. Así que directo para a cama, a dormir. Con este frío só teño ganas de meterme na cama. Moi ben, diso se trata. Pois veña. Bueno, pois eu chámome Pilar Iáñez de Lombardía. Na miña vida profesional dediqueime á enseñanza. Nací nun puebliño do concello de Castro de Rei, chamado Ponte de Outeiro, e por motivos de traballo pois anduve un tempo por Asturias e logo residín en Meira. Agora levo pois uns anos vivindo en Lugo.
uns nenos ficticios que tiña eu na miña casa. Cando viña da escola, da clase, eu chegaba á miña casa, subía para arriba, había unhas contraventanas, eu cunha cera de color, e eu explicaba a lección que a nosa mestra nos había explicado a nosotros, aos pequenos que eu tiña ali. Sempre me gustou a enseñanza desde nena, sempre. Foi a miña profesión perfecta, pero troncouse moi cedo. Que llevamos a facer? A 11 ponche a tua disposición a persoa que te enseña a andar con bastón, a persoa que te enseña a ler en braille, a persoa que te enseña a andar co ordenador, a psicóloga. A mellor andar con bastón por Lugo resultoume máis fácil co que non conoce Lugo. Eu conocía Lugo como a palma da mao, porque eu desde os 10 anos a miña vida foi en Lugo. Cando daba unhas cuantas clases, meu irmão viña a meter a 11 para andar para as clases e volvíame a vir buscando cando se acababa. Pero un día, a monitora, botoume unha bronca. Díxome que unha persona como a min, que parecía mentiras, iba a andar toda a vida do brazo do meu irmão, que o meu irmão que tiña unha familia. Bueno, unha serie de razóns, por suposto. O pensei pola noite, bueno, sí que chorei, pero dixe, mañá vou sola a Lugo. E meu irmão sei que o facía por ben, que el, claro, eu que viña sola e el que non, eu que sí e el que non, dixenlle, pois mira, eu vou no autobús e tú vas no teu coche. Pero a min en Lugo non me fales. E cando xa o mellor levaba 3/4 de hora así, camiñando por Lugo, acercouse e me dixo, bueno, eu estou aquí, e cando queiras, vámonos. A partir de aí, foi moito mellor para min e moito mellor para ele. A posición dele entendía, tiña medo a que me pasara algo, ou que me collera un coche, ou que podía ser. Parece moitas persoas, pois parecelles que non podes facer isto, que non podes chegar ali, que non podes... Pero é porque o descoñecen. Nunca viviron de cerca ou nas propias carnes o problema, entonces descoñecen. Isto necesita un aprendizaxe. Non é dicir, eu deixei de ver hoxe e mañá vou tomar calla e fago o que estou facendo hoxe. Non. Eso nin eu, nin Braulio, nin nadie. Eu precisei uns anos para ter a destreza que teño. Eu fui a un curso de macramé, aí ao Xiu Novoneira, e a monitora que tuve, que, bueno, era moi boa persoa e atendíame moi ben e todo, e claro, ela dicía, eu vou para casa e tapo os ollos e fago, a ver como te podo enseñar a ti, fago eu cos ollos cerrados. Claro, pero non é o mismo. Non, a destreza hai que aprendela co tempo, como a todas as cousas. Vamos a ver, Braulio, que é da tua vida, home? Que é o que che gustaría facer? A ti que é o que máis che gusta desta vida? A creatividade. A creatividade. Sí. Por que non probamos un día? Un día levántate un día cedo. É que madrugar... Pero fai un día nada máis para probar. Paso a recollerte pola casa. E vamos hasta o museo, se che gusta o museo, ou vamos a outra... se che gusta... Que parte de artista che gustaría ser? O sea... A min gústame provocar. Provocar, pois provocar, pois salas un día pola mañá e vas a provocar. A ver... A primeira hora da mañá. Home, a primeira hora da mañá, levántaste, pero levantares un pouco antes, non estar na cama hasta as 12. O meu primeiro contacto a nivel persoal co museo foi nun momento crítico da miña vida. Entonces, nese momento que estás na casa, que non encontras nada que facer, nin nada onde ir, porque non podes nese momento, pois oín na radio que había unhas jornadas pedagógicas no museo. Entonces, como eu sempre fui moi inquieta e moi de estar en todas as cousas, non me gustaba estar encerrada na casa, pois chamei por teléfono ao museo e pregunteilles se podía asistir ás jornadas pedagógicas. Dixeronme que sí, pero claro, que sin teño un problema añadido. Eu non vexo e non vivo en Lugo. A partir de aí, eu creo que ainda me dixeron un sí máis fuerte. Entonces, que non había ningún problema, que me iban buscar á estación de autobuses, que viñese, que, bueno, entonces eu animeime e vin ás jornadas pedagógicas. E que estaba aquí unha persona á miña disposición para todo, para a hora do café, para se querer ir ao baño, que estaba á miña disposición esos 4 días unha traballadora do museo. É que ainda case me emociona ahora, sabes? Sí, foi verdade, sí. Cando, sí, a verdade é que me abriron as portas
Vin a calidad humana de algunhas persoas daqui, en particular a xerente, Encarna Lago, que a partir de aí me invitou pois, a todo canto se facía no museo, e eu pois vin a todo tamén, por suposto. Colaborei en moitos proxectos con ela, nuns como colaboradora, noutros como usuaria. Impartín obradoiros a pequenos que iban aos 4 museos da rede, obradoiros de coiro, de macramé, de cestería. Iba a algún congreso con ela por Madrid, a Barcelona, etc. Esa colaboración que naquel momento fixen aquí no museo de darlles clases de obradoiros de manualidades aos nenos, pois para min foi moi enriquecedora, foi moi aproveitado. E os nenos, moito máis, que non o creían. O de fotografía cegas, eu penso que é o máis importante que fixemos de todos, en donde uns fotógrafos nos marcaron unhas pautas para que nos poidéramos facer as fotos. A verdade que foi moi enriquecedor e foi moi aproveitado. Que logo unhas persoas o van a seguir máis que outras, bueno, iso depende da afición que teñas á fotografía, pero que o curso foi moi interesante. Eles involucráronse moitísimo, entonces buscarían maneiras, formas de que nos poidéramos facelo, e deronnos unhas pautas, pois que marcáramos a distancia da fotografía a nosotros, que midéramos os pasos, onde estaba o que queríamos fotografiar, que se era unha persoa pois que nos falara, para que nos orientar, para saber onde estaba, que poñéramos pois a cámara nun sitio determinado da frente á altura que podía estar a persoa, etc. Pois a foto que máis me gustaría facer sería coa miña familia, que xa teño feito, vaya. Despois de haber pasado todas as que pasei, as primeiras persoas que me axudaron a todo foi a miña familia, que todos se involucraron, ainda que meu irmão nese momento non me quería deixar camiñar sola, estaban aí para todo, estaban e están. Síntome tan a gusto como se estivera na miña casa, conoces as persoas que traballan aquí, todas as persoas que falan. As relacións sociais aquí son fantásticas, ves a sensibilidade das persoas que traballan aquí, e, bueno, pois, sinteste moi ben, moi a gusto, moi confortable. Ves, Braulio, non son o único que che di que te tes que organizar, que tes que madrugar máis. Ben, fareino, pero porque me fío de Pilar, non por ti. Paréceme ben, con tal de que o fagas, está ben. Pero tampouco garanto nada, Os meus mellores fitos artísticos tiveron lugar con horarios de auténtica tolemia, 48 días sin dormir e cousas así. Está ben que probes outras cousas, a ver se é todo mellor. E veña, que temos que apurar, que hai que marchar para a costa outra vez. Para a costa outra vez? Sí, outra vez, imos. Pero ti repíteste moitísimo. Moitísimo menos que ese alioli que tomas polas noites. Ai...